Comer por doquier, con Adrián Barreiro. Imagina por un momento ser campeón do mundo. Campeón do mundo do que sexa, por exemplo, da túa profesión, ou dun hobby que se che dé moi ben. Soa difícil de conseguir, soa casi imposible, pois hoxe, en Comer por doquier, acompáñanos unha persoa que gañou, atención, 13 veces o Campeonato do Mundo de Full Contact. Simón González, benvido, como estás? Encantado de estar aquí, pues, que viñeras, bueno, a acordarse de un pouco deste deporte que realmente, pues, non é demasiado conocido e podemos lle dar a influencia suficiente. Dice rápido de 13 veces campeón do mundo, pero entendo que se necesita moito tempo, esforzo e dedicación, non? Para conseguir 13 títulos do mundo. Home, lógicamente que para conseguir o máximo nivel de rendimento competitivo, pois tes que estar ao 100% en todos os sentidos. Ao longo desta charla falaremos tamén da importancia da alimentación, xa que Comer por doquier é un programa onde un punto importante é a gastronomía e a alimentación que leva a xente que fai a xente que ven a este podcast, xa que aparte de cuidarvos moitos antes dos campeonatos, a veces hai que pasar un pouco de fame antes de entrar no peso dunha competición, e iso comentaremos logo, e tamén falaremos do accidente que tiveches que che afectou a médula espiñal, polo que cal necesitas unha cadeira de rodas para moverte, e tamén os tratamentos que fixeches ou que intentaches para mellorar a situación, non? Antes disso, vamos a ir aos campeonatos do mundo que gañaches. Como foi ese momento? Como recordas eses inicios cando decidiches pois enfundar unhos guantes e porte a pelear? Isto realmente foi como unha casualidade, digamos. O desarrollo da miña actividade, que eu vivía sobre 10 kilómetros sur de San Ciprián de Viñas, da Ourense, vivía a 10 kilómetros do que é o centro urbano, e, bueno, pues, de unha forma, un primo meu me comunicou que había unha actividade nova que viña de Estados Unidos que se chamaban Full Contact e que o estaban desarrollando ali. Entonces, pois, entrei, que probei e me gustou. Pero en ningún momento se me pasou por a idea de que iba a quedar campeón do mundo, nin campeón gallego, nin nada. Simplemente unha base de desarrollar unha actividade deportiva que me aportou, bueno, pues, me gustaba, me motivou o sistema que tiñan para desarrollar, entonces, pues, seguín pasando unha época, pois, en plantearme de facer un campeonato. Os campeonatos concretamente era unha cosa que descartaba porque me poñía moi nervioso cando viña así xente, pois, de alguna forma a entrenar ao gimnasio, entonces poñíame moi nervioso cando non conocía as personas de saíran do gimnasio, pois estaba máis tranquilo. Algo curioso que me chamou a atención no documental que che fixeron é que destacaban unha patada que tiña, non? Que se necesitaba con moito tempo para conseguir certos golpes e ti o conseguías en moi pouco tempo, e iso pois se sorprendía a rapidez que tiñas, non? Para aprender os golpes que ao final eran importantes para conseguir os premios, non? Sí, eso foi que, bueno, Carlos Conde, que foi o impulsor que me enseñou toda os conhecimentos deste deporte, e, pois sí, viume, pois, unha patada que lle chaman patada de revés, unha mágoa Shigeri, karate, pois, de alguna forma, é moi difícil. Resulta que a mí me salía natural. E me dixo, practicaches algún deporte? E dixen, non. E dixeme, pois, faz unha patada que é moi difícil de facela. E desde aquelas, pois, bueno, seguín entrenando e seguín os compañeiros, e un día puxeronme de facer o campeonato gallego. De alguna forma non me motivaba moito facerlo, porque por os nervios que tiña que pasar a hora de competir. Entonces dixen, en principio espero, dixen, non, tienes bastantes cualidades porque non a probas. Efectivamente me animaron, fun a probar e ganei. Pasas de ganar campeonatos galegos, campeonatos de España. Como recordas ese momento cando te enfrentas ao primer campeonato do mundo e consigues gañalo? Pois, bueno, a verdad que tuve unha gran suerte que se fixo unha subasta para disputar un campeonato do mundo que había un aspirante oficial e eu estaba ranqueado, moi ben ranqueado, e me deron a opción de poderlo facer aquí, en Vigo.
houve unha subasta e ganeina, trouxémolo para Vigo, e gracias a Dios, pois, no 11 asalto, tiño unha patada arriba na cabeza e deixei no cabo. Carai. Entonces, bueno, foi a máis a motivación que me impulsou a seguirme. Pero pouco emocionante, non? Se sabes achescado tan rápido. Bueno, era no 11. Faltaba un asalto para terminar o vale. combate. Entonces, bueno, supuestamente iba un pouco dominando, pero, bueno, para non haber gran dudas, unha vez cando hai un CAO destas características e defines ben unha vitoria limpia, pois non hai lugar a dúda de que a xente encanta o final este deporte é así, de que subimos a golpear de unha forma e, bueno, pois gustoulle o proceso do CAO. Eu asustei-me un pouco porque unha patada bastante limpia, colleno, caiu e quedouse así un pouco parado no suelo e pensei que lle fixera demasiado daño, pero, bueno, non foi así. É común nos campeonatos ou nas pelesas que pode haber xente que termine mal con algún problema grave, ou ao final se controla moito para que cando os propios suíces, non? Se ven unha situación un pouco complicada, se paran a pelesa e dicen, oye, hai que parar porque esa persoa non se encontra ben. Eu creo que hai unha fase que son as baixadas de peso. Eso é un problema, porque cando baixas un certo peso perdes forza e realmente a xente a veces vai débil. Entonces, como isto é un deporte de te golpean a ti e golpeamos ao rival, entonces cando hai unha debilidade os procesos de lesiones son maiores. Entonces, pois, por eso pasa, pero son baixadas de peso que realmente eu estou en contra delas, pero, bueno, cada un é libre de facer o que é conveniente. Ao final todos buscamos o interés que igual baixar ese quiliño, 2 quiliños. Logo falaremos da alimentación e destas baixadas de peso antes dos campeonatos. Pero nos teus 13 títulos conseguidos do mundo, recordas algún momento memorable que sempre que leves a vista atrás, recordes algún día, algún campeonato especial, pois porque o ganases aquí ou diante moita xente, ou fose especial para ti? Sí, bueno, tío un par deles. Unha era con un portugués, Pablo Nogueira, que, bueno, tuve que defender o título ali en Portugal. Era un rival, sabíamos que era un rival bastante fuerte, pero eu medía a capacidade suficiente para poderlle ganar ben. E, sin embargo, pois, bueno, pasei no fatal porque me estudiaron moito e fixeron un planteamento de combate para poderme ganar. Bueno, pues tuve a gran suerte de que pude resolucionarlo golpeando hacia atrás, porque hacia diante viña tan fuerte, con unha potencia tan enorme, entonces, pues, bueno, fomos catando o temporal que nos viña de agresividade que tiña este chico, es Pablo Nogueira, e bueno, le ganamos allí en Portugal, incluso cayó un par de veces e, bueno, lo podemos solucionar. É dicir, eu recordo tamén ganar unha pelesa que estaba complicada e ainda por riba na terra del, non? Claro, justo. E chegou a haber, comentabas tamén no documental, pelesas ante 5.000 persoas. Esa evolución, ao principio a xente non iba tanto a ver as pelesas e logo hubo un boom onde querían ir a ver todo que onde estiveses ti, onde vese, non, xente pelesando. Sí, vamos a ver. Eu primeiro campeonato do mundo foi no 96, aquí no pabillón das Travesas, con Michel Chaquet. Vamos a ver, metín 1.500, 800 ou 900 personas de grada, máis arcilla sobre unhas 1.000 ou 1.000 e poucas personas no pabillón das Travesas, que collen 6 ou 7.000 personas, non sei, non se vía afluencia de público, porque é un pabillón moi grande. Sin embargo, pois, a medida que fun facendo títulos, foi incrementando a afición. A xente gustáballe e cada vez existía máis. E máis, cando no ano 2000 que entrou un euro, meter a 500 sillas, e me quedei nun día, quedeime sen sillas. Carai. Porque eu, cando era as pesetas, cobraba 10 euros, ou 10 euros, 1.000 pesetas, e 1.500 sillas. A xente, unha vez que fixa a transcendencia do euro á peseta, non tiña un conocimiento de que 10 euros
eran 1.500 pesetas. Xa. E 20 euros eran casi que 3.000 pesetas. Entende? Ou 3.000 e pico. Sí, sí, 3.000. Non daban un sumado eso. Bueno, a verdade que foi un rotundo de espectadores que eu mesmo non creía que se podían, digamos, asistir ao pabellón tanta xente. E hoxe en día siguen tendo ese movimento de afluencia os campeonatos que se fan aquí en Vigo? Sí, vamos a ver, ahora mesmo pois non ten moita influencia porque non hai un ídolo que tire para poder arrastrar esta clase de xente, non? Entonces, pois, a unha forma, se algún día se fai un campeonato que teñan suficiente solidez e reconocimiento con os combates, eu creo que se volve a recuperar. Pero aquí tedes un rapaz, non? Que foi, non sei se ou quedou terceiro no Campeonato de Europa, pode ser? Sí. Que entrena aquí no gimnasio, non? Un deles, non? Estuve en varios. E o que sucede é que, claro, o sacrificio para chegar ao máis alto é muchísimo sacrificio. A veces creen que de pasar de ser campeón gallego, campeón de España, a ser os combates internacionales, os entrenamentos son totalmente distintos, tens que levar unha alimentación, tens que levar un sistema de traballo e de aplicación. Entonces, potencial teño moitos. O importante é que tiren para arriba para poder chegar ao máis alto e ter un suficiente influencia de aficionados que o podan seguir. O sea, e agora que falaste do sacrificio, como cando ti competías ao máis alto nivel, que sacrificios tiñas que facer ou a que tiñas que outras cousas tiñas que deixar de facer e cales non para poder estar en el que tiñas, non? Pois realmente cando estás nunha preparación, bueno, en conxunto, aunque non estives esa preparación, tens que ter unha alimentación adecuada, digamos unha maneira de vivir. Non te podes andar de noite tomando copas, nin bebendo, salindo toda a noite. Entonces, claro, hai xente, son rapaces novos que teñen 20 e poucos anos, e eso para eles é un sacrificio. É dicir, eu non podo salir hoxe a noite porque teño que mañá levantarme e marchar ir a entrenar. Entonces, pois, de alguna forma, hai xente que non dá asumido esa responsabilidade de entrenamientos constantes para poder quitar o máis logros posibles. Unha persoa que queira hoxe en día competir a un nivel alto, que exigencias tería de entrenamento? Tería que entrenar todos os días? Que pautas ti crees que son necesarias para poder competir a un nivel bo? Home, realmente, supuestamente había que entrenar 2 veces ao día. Claro. Unha para a mañá e outra para a tarde. Hai moita xente que non pode por o tema do traballo. Entonces ten que adaptalo. Pero se pode vivir. Entendo que para entrenar 2 veces ao día terías que vivir do... Es que depende, deporte, ¿no? Depende o título que vai desarrollar. Se é un campeonato gallego de 3 asaltos, pois con un entrenamiento de 1 hora ou hora e media diaria, chegalle. Se fai un campeonato do mundo a 12 asaltos, pois é outra historia, digamos. Son casi que 30 ou 40 minutos no ring pegándote de golpes. Cansa máis, non? Cansa máis. Alimentación, falemos agora da alimentación. Como era a túa? Recordas seguir algunha dieta, algunha restricción, pois o que comentabas do alcohol, intentar beber menos, unha alimentación sana? Ou había unha evolución do principio a logo pois a ser máis estrictos ca alimentación? Ou non? Comías o que querías? Non, vamos a ver, eu sempre me basei nunha cousa que a medida que vas a facendo tú un home. Eu empecé con 17 anos a facer este deporte, non? Entón, eres un neno, entón vas te desarrollando. A medida que vas desarrollando, o corpo colle máis peso. Que vas te facendo un home e vais collendo máis peso. Entón, de alguna forma, eu sempre empecé a pelear en 64 kilos, con 80 de estatura, e acabei en 90 kilos.
Pero empezaches en 64, acabaches en 90, pero con 64, cando tiñas que competir, cal era o marxen para baixar? No, en 63. 63 era... Eu baixaba 1 kilo, e nada máis. O problema é que logo iba subindo ata os 90 e aí, como, é dicir, a siguiente peso de 63, cal sería? Era en 63 o primeiro peso, depois vai a 67 kilos, depois vai a 70, vai de 75, 80, 85, e máis de 85 que xa son 90 pesos. Entonces, ti tiñas que ir como ganando en cada subida de peso, tiñas que volver a ganar, non? Porque eu, a medida que fun desarrollando a fisonomía, adapteme ao peso, porque me sentía potente, sentíame ben. Claro, para ti era un beneficio, non? O ganar peso, o que comentabas antes, para ti perderlo igual era perder forza e debilidade, non? Ganar debilidade. Home, hai xente que se sacrifica moito na alimentación e baixa unha categoría. Cando era, eu con 18 anos, 19, peleaba en 67 ou 70, e se me exprimira moito, igual podía baixar a 66 ou 67, ou categoría inferior. Pero eu non vía viable porque me sentía fuerte. A alimentación que eu facía era unha alimentación de casa, non era unha alimentación pois tanto de proteína, tanto de tal. No, eu simplemente... Non tiñedes dietistas, era comías o que se comía na casa, non? Exacto. Se cociñaba era... Alimentábame con todo, me iba mezclando. O que facías era comer moito tamén, non? Exacto. Entonces comía moito porque me gustaba, e depois tiña unha fisonomía que non engordaba. Entonces, pois, de alguna forma, sempre fun subindo e me sentín fuerte para poder ganar os campeonatos. En esa etapa, alimentación, bueno, cuidabas a alimentación, como cuidabas a bebida, se permitía dedicarte 100% ao deporte ou ti traballabas mentre competías? Eu traballaba mentre competía. Entón non podías entrenar 2 veces ao día? Non, vamos a ver, eu cando realmente fixen o primeiro campeonato do mundo foi aquí en Vigo. Eu xa tiña un gimnasio, entonces isto foi no 96, eu abrín o gimnasio no 92. Este ou era outro? Era este o gimnasio. Era este. Claro, entonces pois xa me dediquei máis a él. Vamos, eu, por exemplo, cando estaba nun taller de soldador na mezquita, pois dedicáballe, iba a mañá a traballar hasta 1, depois entraba ás 3 da tarde e salía ás 8. Depois ás 8 marchaba a Ourense a 10 kilómetros cunha moto, entrenaba ali un par de horas, pois aos fines de semana iba a correr un pouco e tal. É un sistema de sacrificio e de traballo. E tema lesións, como levabas? O teu corpo aguantaba ben? Tiñas algún lesións graves? Gracias a Dios non tuve ninguna. Eu creo que son unha das virtudes, non, que ten que ter un deportista, sobre todo de contacto, onde recibir moitos golpes. Si des algunha molestia, que se recupere rápido, non sei esa longa duración. Non, moitas veces é a maneira de desarrollar, digamos, nos concretamente, eu todos os que practicamos o full contact o kickboxing aquí en Galicia, tuvemos un gran señor, que eso foi Carlos Conde, que, bueno, foi cinturón negro de karate, moitos anos, tiña un conocemento sobre a base de entrenamientos, a base de alimentación, de un pouco de todo, e nos indicou como había que ir, digamos, os traballos que había que fazer, entón non había lesiones. Se fan uns entrenamientos malos, pois a veces hai lesiones. E hoxe en día, como para alimentación tes algún dietista, seguides algún tipo de dieta, alguna base de alimentación, como faces aquí no gimnasio? Non, eu concretamente a alimentación eu levo sempre a mesma, digamos, o que é na casa. E aquí, por exemplo, os chicos e que están baixando de peso, así que necesitan unha persona que lle leve a alimentación, eso sí, porque eu desconozco moito o tema da alimentación, porque non a levei a cabo cando foi na miña etapa de competición. Entonces, pois, bueno, ellos, cando a veces algúns pesan, non sei, imagínate un chico que Alberto Loureiro, pois, de alguna forma pesaba 110 kilos con 14 años e agora está en 75-80 kilos. Pero hai algún tipo de suplementación, pois, non sei, creatina, aminoácidos, glutamina... Eso xo tomaba eu cando... Sí, non? Daquela época, non? A creatina, tal. Que sí, que te axuda,
pero non lle daba demasiado, porque había mucha gente, toma isto, a creatina, es bueno, eso coges una fuerza. Sí, te corpo non resistir. Te ayuda, claro. Pero non te hace milagros. O sea, logo o tema doping, entendo que a pequena escala, como tedes aquí no gimnasio, non se afectará, pero igual coñeces algún caso de igual en un campeonato do mundo que logo, non sei se fan... Nos campeonatos do mundo facían antidopes sempre. Facían, pois non? E hoxe en día tamén, non? É complicado, sí, decir, se un deportista quere, non normal é cocollan. Eu creo que agora a xente fan unhas cousas de uns títulos por aí que se están facendo a se ver, digamos, títulos internacionales como o campeonato do mundo e tal, pois sí que fan un antidope. Aquí tiño levado chicos a pelear en boxeo, campeonatos gallegos, que somos todos conocidos, e non, eu creo que non é unha necesidade do antidope. Xa. E comentabas o das baixadas de peso nos rapaces que entrenan aquí. Como fan si 3-4 días antes non chegan ao peso? Hai algunha, pues, non sei se de deixar de comer, deixar de beber menos auga tamén para conseguir esa baixada de peso, ou tomar algún para ir ao baño, non? Non sei que técnicas usades. Sí. Eso é que eles pues, andan 2 kilos ou 3 por arriba, e cando vai a competir baixan. Deshidratan moito o corpo, digamos, veñen aí que entrenan, fan entrenamentos bastante fuerte de cardio, e sudan, beben pouca agua, porque se volven a beber agua volven a recuperar. O sea, e comer pouca sal tamén, non? Entendo que sí, para a retención de líquidos, eso é moi fundamental. E depois por outro día dan o peso. O problema é que, claro, ese tipo de dieta vais a lles moita enerxía. E se pesan o mesmo día? No, a perder líquidos non. E se pesan o mesmo día, o día anterior? Cando perdes masa muscular, sí. Pero cando hai líquidos, así perdes os líquidos, bebes unha bebida isotónica e ya está. E a pesarse que se fai o propio día do campeonato? No, a veces se é profesional ou profesional o día antes, se amateur o mesmo día. Claro, se o día antes te permite coller un pouco de enerxía, podías ir, non a rematar. Igual recolles, volves a compensar esos 2 kilos que perdiches. Justo. Os que estaba dun deportista profesional que tamén se dedica a pelea, non sei cal era a especialidade, que el decía que se pesaba e ao rematar de pesar se comía varias pizzas, unha hamburguesa, que ao final decía que recuperaban un día, non sei cantos kilos eran, pero era unha animalada. Sí, 3, 4 e 5 kilos. Eso é unha burrada, eso sometes o corpo a un descontrol moi elevado. Entonces, date conta que o corpo, cando tú lle estás frenando a alimentación, ele dá unha actividade de aviso de que cando tú volves a meter a alimentación, a retén. Colla, vete a dice, este me vai deixar sin comer. Entonces, pegas un subidón, colles 6 ou 7 kilos por arriba. Para min é unha animalada, pero bueno, hai xente que o fai e dalle resultado, non sei. Eu creo que tamén parte do deporte esa existencia, non, que moitas veces se pide. Bueno, e agora me gustaría falar do 2014, non? 2014 foi cando tuveches o accidente. Como recordas este cambio? Ou tamén gustaría que a xente coñeza, porque moitas veces o día a día das persoas nosas, eu creo que a veces somos como moi exigentes con nos mesmos, nos queixamos demais. Entón me gustaría tamén ver o teu punto de vista, como che cambiou a túa vida a partir do accidente, empezando por como foi ese día, non? Vamos a ver, vamos a falar un pouco do 2014. Realmente non me gusta falar moito, porque sempre me quedo que as cousas boas. O armalas suelas separar e deixalas a un lado. Eu penso mesmo, pero neste caso, pues nada, foi así, foi un faticio accidente que tuve, pois habíame posto o tellado da casa e me entraba humedad. O tellado da casa é unha imitación a tella desto de panel sándwich, se yo non podo entrar. E chamén ao contratista e me dice, mira que me está entrando agua, como bueno. E diceme, seguramente deixou unha ventana aberta cando meteu o panel sándwich para acceder ao tellado. Dixo, seguramente entra por aí, suba arriba,
e meterlle, colles un polispán e un rastrel e cunha punta clavarlle contra o ladrillo. Fixen a gestión, resbalei e estaba subindo no tellado para resbalar, caín para atrás e debe cair de espaldas, saltei e caín de talón, caín de pé. Unha vez que aí, como iba subindo así en frente, caín cos talos para atrás e rompín un talón, tomei os ligamentos dunha rodilla e rompí unha vértebra. A vértebra meteuse para dentro e fixe unha extrusión na médula espinal de un 50%. E de aí xa non... Tes o accidente e logo que perdes... a decir, non tes sensibilidade ninguna nas pernas? Non. A parte de abaixo está anulada. Xa. E a partir de aí, como comezas o proceso? Como é ese traballo mental que fas para intentar unha nova vida? Porque ao principio hai un desconocimiento total ao respecto da lesión, porque vas ao Juan Canalejo e non che definen un diagnóstico no momento, e dicen, hai que esperar a ver como evoluciona a lesión. Te estás esperando e ti, mal, es que agora me evoluciona. A medida que fun pasando o tempo, chega un día me fixeron unha reunión e me dixeron, mira, la lesión tuya es una lesión completa. Y le pregunté yo, ¿y qué es una lesión completa? Que no tiene sensibilidad ni fuerza. Entonces no puede andar más, ¿no? Y dice, no, usted va a ser feliz en una silla de ruedas. Y bueno, pues habrá que ser feliz en una silla de ruedas, si usted lo dice. Y fue así. Che propuseron despois facer un tratamento con células NAI. En que quedou ese tema? Sí, na Puerta de Hierro en Madrid. Pues estuvimos con un proceso de tratamiento y bueno, hacen unos estudios para hacer el tratamiento y el estudio que me hicieron a mí no contempla ese tratamiento. No lo contempla porque hay un gen ahí que puede descontrolar el estudio. Entonces dijeron que de momento están esperando si hay otra evolución al respecto de eso, de las células madres, pero en principio está concretamente con mi diagnóstico para hacer el tratamiento. Me dijeron que tenía que estar, de momento no lo podían hacer. Que de momento non che podían facer, non? Exacto. Se ve no documental, bueno, o proceso que pasas de cosméticos, non? Como te explican no estado que estás. Como lle explicas? Porque isto é unha reflexión que a mí me gusta sempre facer cando teño xente que ten así, pois tuvo circunstancias complicadas na súa vida. Para que a xente que ten unha vida plena, me incluyo, que moitas veces nos queixamos por tonterías, podrías darlle tirar unha reflexión a esa xente que igual se levanta pola mañán e di, pois non me funciona o móvil, vou ter xa me cabreo, pinchóseme unha roda, joder. O marga. Sí. Pero bueno, cada persona é un mundo. Sí, pero ao final eu creo que podes axudar ca túa reflexión, porque se ve que eres un tío con boa enerxía, positivo, e iso tamén é de agradecer que a xente o escoite. Mira, yo aquí en el gimnasio tengo mucha gente, y la gente, cada uno tiene un problema, todos. Sí. Todos tienen un problema. Y no son problemas. Ellos creen que son un problema. Es lo que tú dijiste. Siempre le he hecho, ostras, no me funciona el teléfono. No puedo estar con el teléfono. Pues se le va la vida. Pues hoy me levanté y el vecino, tuve una discusión con él. Yo decía, te callas. ¿Qué dices? No. Y bueno, pues una tontería, pues en casa, tu padre, tu hermano, un día te enfadas, son problemas, todos son, para mucha gente son problemas. Hay problemas más graves que te das cuenta que eso es una tontería. Claro, ti podrías decirlle, colle así, ya vai comprar o pan ali arriba e ao volver falamos de novo problema, non? Pero non yo dices porque é unha falta de... Bueno, eu creo que sería bo decirlo. É dicir, claro, tampouco con unhas boas formas, pero a veces decir, oye, queres facer un exercicio? Pero vaime comprar o pan. Non podes poñer un exemplo, porque eu teño un irmão que tuvo unha pequena mediana depresión por un tema de traballo, que é un crack no traballo, entrou un cargado, tocoulle un pouco os pés, e para ele era un mundo de problema, pero unha depresión como un cabalo, dixenlle,
Suso, joder, estou en silla de rodas, non teño problema, e tú por eso e derrumbeino, porque díceme, é que eu non che chego a suela dos zapatos, a túa maneira de ser non a compares que a mí, lógicamente, ten toda a razón do mundo, e llamarse sentimental por algunhas cousas, entón, pues, paso máis, díceme, pasar de todo, pero eu neste caso non podo, eu non che podo chegar a súa zapata, e depois tuve que inclinar a situación para, agora xa está un pouco mellor, xa está todo ben, de dicir, de botarlle un cable, pero non puñelo de exemplo. Se por de exemplo a xente dirá, ostras, como claro. Se tú dices, e por que eu non podo quedar campeón do mundo 13 veces? A ver, no exemplo que dir, sí que é certo que hai casos que son complicados. Hai xente que ten a mente tamén. Eu creo que tamén che axudou a cabeza que tes ti para estar mellor, para levar mellor o problema que tuveches ca médula, non? Mentalmente, igual outra persoa se derrumbaría e diría, pues joder, isto non é complicado levalo. Se te derrumbas, xa non tes un problema, ter dous. Tes o que está máis o que ven. Que estás derrumbado, eu sempre quero dar boas sensacións. Eu teño un dolor neuropático da lesión que tuve, que me doi muchísimo. Entonces, e claro, ti ahora, é dicir, non sintes as pernas, pero tes como dor na parte baixa da espalda, non? Que onde igual tu eches a lesión. Hai unha información, porque é unha lesión baixa, unha lumbar, parece ser que el sistema nervioso manda unha información e como non funciona, donde a lesión aún non está morta, que é o lumbar, manda esa descarga e repercúteche. E que tratamento? É dicir, tes algunha medicación para dor? Ou... Empezaron a dar un medicamento que te drogaba todo. Cara, dixe, non, porque encima non chuquita. Baixache a influencia de dolor, pero non chuquita de todo, entón dixo. E que che axuda? Che axuda igual de estirar ou ir ao fisio? No, vou a piscina, fago ejercicios, vaime un pouco mellor, e sigo traballando na piscina. Ahora o tema desto de aquí, deste deporte do gimnasio, deixeino totalmente, que podía pegarlle ao saco, de unha silla de rodas e tal, que pero non existe unha modalidade de pelea en silla de rodas, sí ou non? Estuve outro día falando ca Federación Gallega de Boxeo e parece que me van a designar un cargo, digamos, de xente que teña unha discapacidade para levar o tema, digamos. Home, estaría interesante, ao final. Se chama, como se dice esto, ahora non me acordo ningún. Es para desarrollar a xente que pues, está en silla de rodas ou ten unha discapacidade, digamos, para facer actividade deportiva. Xa. Bueno, Simón, para rematar, que plans de futuro tes? Estás aquí no xinasio, todos os días a xente pode vir aquí a entrenar. Tamén é bo terte aquí a ti porque eres un exemplo. Entro polo pasillo do xinasio, dá gusto ver tanto cinturón, tanto premio. Creo que xa é unha motivación, non? Que a xente pode cruzar todos os días este pasillo e ver todos esos títulos, que é complicado, eu creo que é prácticamente imposible conseguir o que ti conseguiches, pero é unha motivación saber que neste gimnasio está Simón, a historia que tes detrás. Que plans tes, que che gustaría facer máis adiante ou con o gimnasio que a xente que entrena aquí? Pois ahora mesmo teño 59 anos e realmente teño como unha escape de o deporte é unha esencia de libertad, non estar metido na casa en 4 paredes barrenando, e veño aquí, teño chavales de 18, 19 anos que teñen sempre unha sonrisa, entón para mí é unha afluencia de alimentación, dice, hostia, sempre están rindo. A ilusión que teñen. Se fun ao pueblo, a Ourense, e todos me daban pésamo, dicíame, ai, por favor, chorando, agarrándose a min como se acababa de morrer, e dixendo, estou vivo. Pero tú, cos golpes das patadas que andaba sempre e agora non pode, dixendo, pero estou aquí. Pero disfrutas de outras cousas. Claro. Estou mesmo, supuestamente. Entonces, sempre que te rodees de xente de
de buena, digamos, Buena enerxía, non? E boa vibra, non? exactamente. Eso é moi fundamental. Porque se te rodeas con xente que sempre mirándote, pobriño, que lle... mira, ahora está aí que en silla de rodas, non. Eso non, a mí non me gusta. E incluso, pois, a xente xoven non te mira con esa. É a primeira vez que viñen de Juan Caneljo, que tiñan unha festa montada 50 ou 60 que nos teño aí, e puxeronse a cantar e a bailar e a jaga, e dixen, ostras, xa me deu un subidón, dixen, e pensei que me iban a mirar con cara e dicir, ostras, antes estaba de pé e agora está sentado. Eso é o que se lle pode a xente que teña problemas, que se agrega e que se arrima a xente que manda boas sensacións de vivir. E aparte nos gimnasios que sempre recomendan cando tes depresión, ansiedade, etc., facer exercicio. O exercicio renova a xente. Pero entrache de todo. Claro. Eu agora teño aí un chico que é Dani, ten unha depresión pero como un cabalo, e estáme pedindo parecer. E cada vez que eu digo, que lle digo? Eu digo eu, siga así, tú traballa tú, ahora o medicamento, a ver se o podes ir deixando un pouco, sigue entrenando, tal. Estáme facendo caso, e realmente está yendo moi ben, non sei hasta cando o tempo, porque a veces dalle un baixón rotundo e querse suicidar. Dice que a vida dela, que non, entonces, claro, tives esa situación, pero bueno, eu creo que estou no conseguindo, aí andamos. E polo menos axudas tamén a xente. É outro título mundial. Claro. Pero mundial de verdad. É moi bo, axudar a xente que ao final é xente que te agradezca, porque te ves aquí... Agradecer a mí non me importa, o importante é que salga ben. O sea, pero inconscientemente o agradecen que xente veña aquí e teña unha persoa que lles poida axudar. Sí. Simón, grazas por ofrecerte a estar aquí un ratiño charlando en Comer por Doquier. Nada, sempre que se poda aportar algo beneficiario para toda a xente, aquí estou. E a xente, pois iso, que se quere venir a entrenar, que veñan aquí a entrenar, que se hai algún campeonato en Vigo alrededor, que vayan tamén a ver que é un deporte máis, un deporte sano, onde se dan golpes e se dan leches, pero que ao final é un dos máis sanos, onde rematan e máis amigos que nunca, non? Sí, por suposto. Grazas, Simón. A ti, venga, moi amable. Comer por Doquier, con Adrián Barreiro.